primeira falta do partido asubiada polo árbitro Navarro, polo tanto lanzamento a prol do Deportivo. Un Deportivo que ven de gañar 4-1 e sen luz estamos, non solamente vostedes nas súas casas, senón tamén nos aquí no Estadio San Lázaro. Apagón no estadio e a ver se volve a luz dun momento a outro. Esperemos que sí, polo de agora solamente hai luz, como ven vostedes nas bancadas, os seareiros vemos, pero que se foi a luz das torretas, polo tanto o cronómetro de Andrada Sasurmendi que ten que estar detido cando aínda non ia transcorrido ningún minuto. O tempo que tardaría en recuperarse a luz de novo no campo serían 20 minutos, o tempo necesario para cargar, para que as lámparas do estadio puidesen estar pois o seu rendimento habitual como estaban fai uns segundos antes do apagón que acabamos de ver. Pois poucas veces se dan estas anécdotas e así comenzan os derbis, con sorpresa, con apagón. Aquí estamos cos presidentes dos dous equipos, co señor Caneda e o señor Rendoiro. Señor Caneda, este non podía empezar peor. No, este parto do espectáculo xa estaba previsto, non, aquí non hai nada improvisado. Señor Rendoiro, que pasa? Polo empezou o partido vais a luz, esperemos que veña a luz e que todo continúe polos cauces normales, non? O sea, a partir de agora vai a iluminar o xogo a alto nivel competitivo dos dous equipos, non? Imos a falar do partido, esperemos que veña a luz. Imos facer un pequeno pronóstico, xa que estamos aquí en pequena tertulia. Señor Caneda, un pronóstico para este partido. Bueno, eu quero que gano Compostela, Augusto quere que gano o Deportivo. É difícil dar un pronóstico, máximo cando hai unha tensión e hai unhas ganas de gañar o partido, porque non é un partido normal, aunque a xente diga que é un partido normal, é un partido dunha rivalidade que, aunque moita xente, moitos xogadores xa estén de volta, para nós é unha rivalidade sana, pero é a primeira vez, entonces influye máis quizás en nós que no Deportivo, non? Señor Rendoiro, falabas estes días que, bueno, que un derbi Compostela Deportivo non é o mesmo que un derbi Celta Deportivo. Vostede que opina? No, en realidad eu penso que en este momento o pouco que levamos non solamente de partido, que non levamos nada, sino desde o momento que estamos en Santiago, a verdade é que se ve moitísimo máis ambiente que nos últimos partidos do Celta Deportivo Celta, non? O sea que sí que é un partido de rivalidade auténtica, non? Aí vemos a Arsenio. Estamos co destacado do Deportivo da Coruña, Arsenio Iglesias, como un incidente inesperado este apagón, non? Hombre, claro, nadie podía pensar, pero sempre é posible que isto pase, non? Calquer avería, calquer circunstancia que se pode dar por aí, pois non sei, no transformador ou en algún sitio, pois trae como consecuencia un apagón. Entón non será nin a primeira nin a última vez, non? Como pode influir isto no partido que se vai a levar a cabo posteriormente? Pois mire, iso é o que nos falta por saber. Usted estará ao tanto, eu tamén, e despois podemos xulgalo a nosa maneira, non? Eu supoño que non é bonito, que non é agradable, a xente sale mentalizada, sale no seu punto, e aí, pois agora, pois andan como Dios quere, aí. Toda a labor de mentalización que se fai nos minutos previos ao partido podese perder con unha cousa destas, non? Si, no, de feito pérdese, claro, pérdese porque a xente queda un pouco desencantada por esta circunstancia, non? Vai ser difícil que podan volver a concentrarse como estaban fai media hora, por exemplo. Non sei na medida en que podían estar, na medida en que podían funcionar, e no que pode vir, isto non o sei, claro. Eu espero que estén capacitados para sobrepoñerse rapidamente, claro. Gracias, Arsenio. Alfredo, por su parte, ¿cómo ve al rival de hoy, a la Sociedad Deportiva Compostela, un equipo nuevo en la categoría, ya desconocido para muchos, también para los jugadores del Deportivo? No, desconocido para nada. Yo pienso que todos sabemos que Compostela tiene jugadores veteranos, jugadores que han jugado en primera división y que tenemos que tener cuidado. Está claro que hoy en día no hay enemigo pequeño. Y el Compos el otro día contra el Barcelona demostró de que, se puede rodear con cualquiera. Muchas gracias, Alfredo. Vai volver seguramente no momento o partido o seu cauce normal, porque se está o árbitro cos seus auxiliares no terreno de xogo. Os seus auxiliares. ¿Cómo ves este incidente que acaba de ocurrir en el inicio del partido? ¿Crees que puede influir en el desarrollo del juego? No, yo pienso que no. Pienso que los jugadores más o menos están todos siguen calentando y eso, y no debe influir para nada, ¿no? Lembremos que non ia nin un minuto de partido cando se suspendeu, menos mal que colleu os xogadores nun momento importante. E xa ven vostedes como agora volven todos os protagonistas a colocarse. Había unha falta que votar por parte do Deportivo, a primeira falta do partido, que se producía, pois eso, os 30 e tantos, 40 segundos aproximadamente
de encontro. Esperemos que non se produzan máis incidentes neste encontro. Compostela Deportivo, quinta xornada de Liga. Vela aí vai o lanzamento de Donato.